Cantas veces vos lo teño que repetir, Esta é a posición que tedes que tomar. Escoitade ben. O comandante Freezer encargou a realización dunha nova posición de combate e que vos amosase de contado. Entendedes? Demostrad unha pouca de vontade. E se vos portades ben, regalareivos isto. En marcha! Paso libre! Estou disposto a cooperar. Pode contar comigo. Comigo tamén. O mesmo digo. ¡Adiante! ¡Forzas especiais somos los máis fortes! ¡Non toque las bolas máxicas! Freezer confiou en min e non o podo traizoar. Por que as moviches? Non te sei. ¡Contesta! Por qué? Xa que desexades tanto, tocalas agora poderédelo facer. Se conseguides atrapar algunha, dareivos 2 bombóns a cada un. Agora desexo vos boa sorte ao primeiro que atrape unha desas bolas que me entregue. Non poderedes ser vos soldados se non sodes quen de cumprir as misións que vos son asignadas.